É que ves aquí, a vaca estorba porque caza, o cal porque ladra. A ver, non dá claro. Bueno, perdón. Empezamos ben, a cousa empeza ben. Perdón que estamos aí, Diana, eu cerrando un asunto. Non de pleno, unha cosa de fora. Empezamos, sí. A jefa de sonido. Vale. Bueno, pois comezamos co pleno ordinario do día 30 de xullo de 2025. Entonces, o primeiro punto de aprobación se procede da acta da sesión anterior. Algo cuestión para acta? Pasamos a votar. Votos a favor? Pues aprobase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto, que é acordo se procede sobre designación dos festivos locais para o ano 2026. Ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 28 de xullo de 2025. De cara á elaboración do calendario laboral para o ano 2026 e de acordo co establecido nos artigos 37.2 do Real Decreto Legislativo 2/2015 do 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e no 46 do Real Decreto 2001-1983 do 22 de xullo sobre a regulación da xornada de traballo, xornadas especiais de descanso, proponse ao Pleno. Primeiro, designar como festa de carácter retribuído e non recuperable no termo municipal para o ano 2026 o Día do Patio, 21 de setembro, e Santa Baia, o 10 de decembro. Segundo, dar traslado do presente acordo á Consellería de Emprego, Comercio e Migración. O señor Pose do BNG di que, como ven manifestando dende fai tempo, non está de acordo con poñer festivo o Día do Patio e propón ir rotando os dous festivos locais coas festas de cada parroquia, ou polo menos o Día do Patio. Infórmase favorablemente a proposta inicial de designar para o 26 ou 21 de setembro o Día do Patio e 10 de decembro Santa Baia, cos votos do Partido Popular e do PSDG-PSOE. Alguna cuestión? Nada, incidir sobre o mesmo que digo todos os anos, quer dizer que o privilexiar unhas parroquias sobre outras pareceme pouco educado, polo menos. Se houber algunha motivación histórica, máis algo de que sempre se fixo así, pois podería entendelo, pero con parroquias que teñen máis habitantes, incluso que Santa Cruz non hai ninguna motivación para que se insista en que unha festa que ademais non respetan nin os propios parroquianos, que é unha cuestión de estética máis que de funcionalidade. Para unha cuestión funcional sería asignarlle o festivo ao festivo de Santiago, por exemplo, que é o que colle todo o mundo en Vedra. O demais é un pouco absurdo e quijoterismo de taberna Santa Crucina, que é dicir que eu como son alcalde e por mis huevos vai a ser o festivo porque son de Santa Cruz. Bueno, pois é un pouco mal educado con respecto ao resto das parroquias. Eu volvo a propoñer que se quere as dúas, posto que unha delas é a da parroquia de Vedra e pode levar a malas intenciones, pois que se roten periódicamente. O efecto vai a ser idéntico. Os veciños van a coller igual ao festivo de Santiago. Pero, polo menos, decimos ao resto das parroquias que son tan importantes unas como outras. Quer dizer que, aunque unhas teñan o alcantarillado completo e agua completa ao 100% e outras non teñan nada, ni nunca o teñan na vida, polo menos decirlle que en cousas banales como as festas son iguales. Nas de verdade non, pero nas esas en particular sí. É a miña proposta. Bueno, pois, como todos os anos, discrepamos das consideracións do BNG, recordando que nós non impuxemos ningún festivo, que nós simplemente mantemos os festivos que, dende a democracia, foron establecidos no Concello de Vedra, nada máis. Evidentemente, son tan respetables as posturas as vosas como as nosas, entendo eu, non? Entón, nos mantémonos na postura de manter os festivos que sempre foron establecidos no ámbito, desde que hai democracia no Concello de Vedra. Pasamos...
máis aló desa explicación e de que vostede de Santa Cruz, existe alguna explicación razonable? Porque eu podo entender, por exemplo, non hai a patrona de Vera, vale? Pero non existe ninguna outra explicación máis aló de que fago eso porque sí, porque o fixo antes meu avó e o fixo antes o dono. Quer dizer, máis aló desa explicación non hai ninguna outra. É un pouco para ser vostede abogado, alcalde durante 14 anos e ser un home tan sexudo e intelixente parece un pouco ridículo, unha cousa tan banal, non? Quer dizer, que sentido ten? Si de eso depender algo importante, é unha cuestión estética para co resto dos veciños. Decir, oye, somos todos iguais, non? Primeiro, tes unha particular manía de decir cousas que os demais non din. Faz unha particular interpretación. Sigo dicindo que podemos estar de acordo ou non, ou os vecinos podemos estar de acordo ou non na postura de cada partido. Son absolutamente respetables as vosas como as nosas. Que, por certo, a nosa é a mesma que mantén en principio o Partido Socialista. Non, digo, non, bueno, quer dizer que, oye, debatimos, escuitamos as opinións de todo o mundo e decidimos, non? Quer dizer, que eu creo que non, como ben dis, tampouco é unha cuestión que hai que facer aquí un debate interplanetario en relación ao tema dos festivos, non? Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, pois apróbase con 11 votos, con 10 votos a favor do PP, PSOE e 3 votos en contra do BNG. Bueno, tal como falamos outro día na comisión, e antes de pasar ao punto de contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores, traemos, para, si estás de acordo por urxencia, aprobar a solicitud de declaración de Festa de Interés Turístico de Galicia a Festa de Exaltación do Viño da Ulla. Entonces, votamos a ausencia? Votos a favor de ausencia? Bueno, pues ahora, entonces, vamos a ver a proposta. Visto o decreto 4/2015 de 8 de xaneiro, polo que se regula a declaración de festas de interese turístico de Galicia, publicado no Diario Oficial de Galicia 12/25 do 20 de xaneiro. Visto que se cumpren os requisitos exixidos para efectuar a declaración segundo o artigo 3 do citado decreto, antigüidade, singularidade, arraigamento, accións promocionais suficientes para a atracción de correntes turísticas, valor cultural e continuidade no tempo. Vista a memoria explicativa realizada para a declaración de exaltación do Viño da Ulla como festa de interese turístico de Galicia. Visto que no artigo 11.c se establece que a solicitude debe achegarse ao acordo de aprobación polo Pleno do Concello, onde se celebra a festa, onde conste expresamente a solicitude de declaración. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, solicitar a declaración de festa de interese turístico de Galicia a exaltación do Viño da Ulla. Segundo, dar traslado á Axencia de Turismo de Galicia do presente acordo, así como da restante documentación que consta no expediente, dando cumprimento ao establecido no artigo 11 do Decreto 4/2015 do 8 de xaneiro. Alguna cuestión? Alguna mellora económica para... Si aproban, sí. Si aproban, sí. Mira unha cousa, ides mandar este documento, corrixidelle que alguén lle pegue un vistazo ao que é a edición. Tendes texto montado sobre fotos e cousas destas, pegadelle un vistazo antes de mandalo. Ok. Si vai mandar máis documentación e tal. Algún erro de edición que é un pouco... Bueno, pois entón pasamos a votar. Votos a favor? Pois apróbase por unanimidade. Bueno, pasamos ao seguinte punto, que é contestación ás preguntas formuladas en plenos anteriores. Ben, había unha proposta de FOU
propoñendo que se abra o servicio de madrugadores, entendo que non verán outros pais que non utilizan durante o curso escolar, bueno, tomamos nota, anda que, bueno, creo que xa dixen da outra vez, o curioso é que o están utilizando ao final moi poucos pais. Pero, bueno, tomamos nota, unha vez que se abre, evidentemente, non ten... Non sei, é unha boa idea. Na segunda, volvías a preguntar sobre o vehículo municipal, se quedaba ya dúbida, segundo a Xestión Municipal, como é posible que non sea da Casa do Concello de Obras, é extraño que sendo municipal estea a disposición dunha única persona, pregunta cantos traballadores municipais no Concello teñen un vehículo a súa disposición permanente e de uso exclusivo. Bueno, a ver, non é de uso exclusivo, nin ese, nin outros vehículos. De feito, sí que hai outros traballadores que os vehículos que utilizan, pois, con frecuencia, pois, van a, bueno, os levan aos seus domicilios simplemente por operatividade, non por outra cuestión. No caso concreto, pois, repito, é un vehículo municipal, é un vehículo que está a disposición de calquera dos traballadores e técnicos do Concello, pero que, obviamente, quen máis utiliza é o Concello de Obras. Non se olvide que o Concello de Obras está ás 24 horas disponible, 2 7 días a semana, e como un día comentamos, bueno, o concelleiro Enrique eu, é que en Vedra non rompen as tuberías de agua o martes ás 11 da mañá, rompen o sábado ás 7 da tarde ou o festivo, cando estás na playa en verano e te chaman de paso valo, non? Bueno, pois, neste caso, con isto que quero dicir, que o Concello de Obras está todos os días, a todas as horas, evidentemente ten o seu domicilio e é por operatividade, é lógico que leve o coche ou leve hasta a casa ou salga desde a casa. Por exemplo, antes, mismamente, se non o sabe, digolle, pois, onde foi o das Pedras, na carretera da Diputación? Claro, o sea, entonces, cando ás 5 da tarde te chaman de que un camión vai perdendo escombro pola carretera da Diputación durante 3 kilómetros, está cheo de pedras a carretera da Diputación, pois é ás 5 da tarde, como digo, non é ás 12 da mañá, nin ás 9, ás 5 da tarde, bueno, pois o concelleiro, pois ten que arrancar desde a casa e resolver o problema. Bueno, pois iso é día tras día tras día. Dito eso, repito, non é de uso exclusivo, calquer traballador do Concello ten ese vehículo a súa disposición. Yolanda, do Benega, preguntabas, bueno, que estaban facendo algunhas obras en modificación no patio da Escola de San Xián, entendo que é o parque infantil. Sí. Digo isto porque hai que matizar, porque eu creo que non é bo chamarlle patio da Escola de San Xián, creo que vamos a chamarlle parque infantil ou zona. Pero en realidade iso se estuvo traballando para que fora o patio da escola, creo eu, vai, porque era unha escola que non tiña patio. Bueno, creo que sempre falamos de que é un espacio común na comunidade de San Xulián, evidentemente onde ten uso preferente durante o curso o colexio. Obviamente, como o verano non os colexios pechan, pero poden os rapaces utilizar os rapaces e os vecinos ese espacio. Eu creo que todo o mundo entende así. Bueno, dito eso, bueno, sí que se estuveron facendo arranxos e ora, bueno, a nivel de xardinería esperemos que tamén este, bueno, pois, se non en perfectas condicións, pois, en unhas condicións dignas para o inicio do curso escolar e, ademais, intentando mellorar, pois, todos os meses un poquinho dito espacio. Logo preguntaba sobre que aproveitar o período non lectivo para dar unha volta ás escolas unitarias. Bueno, nós temos, todos os anos nos presentan unha serie de peticións ás escolas en relación a que obriñas hai que ter feitas antes do inicio do curso escolar e depois outras a maiores para facer durante o curso escolar. Bueno, pois neso tamén están en marcha. Logo preguntaba se dende a Diputación enviaron algún texto para o Día do Orgullo e... Sí, bueno, perfecto. Bueno, sabiches que compartimos nas redes sociales. Bueno, despois, Begoña, do PSOE, pois tamén preguntabas pola escola,
infantil da Escola San Xián. Despois falabas de que os sinais do Concello en moitos dos casos están torcidas, teñen maleza, preguntas se ten alguna posibilidade de repoñelo, no seu caso, ou cando menos limpiálo. Bueno, pois, a verdad é que tens razón, temoslo falado moitas veces no noso grupo de goberno, é unha cuestión, ahora mismo, económica, temos que dicilo, porque o ideal sería ter un plan de renovación de sinais e poder cambiar pois unha gran parte delas, non? E incluso algunhas novalas ou melloralas. No momento en que se poida, polo menos, efectivamente, non se poden cambiar, renovar, bueno, pois hai algunhas que sí temos que cambiar, sí ou sí, porque están en mal estado, outras hai que colocalas ben, están torcidas, e moitas sí que unha limpieza pois podían quedar un estado tamén digno. Somos conscientes de que a imaxe do, bueno, as señais urbanas son a imaxe do Concello, e somos conscientes de que moitos sitios non están ben e que temos que, na medida posible, pois reparalas. De feito, bueno, polo menos para saber canto costaría, bueno, pois facer unha renovación importante sin este, si temos solicitados a un estudio e un orzamento, bueno, para ver, polo menos cara ao futuro, non só limpialas, senón moitas delas, pois, como digo, cambialas e melloralas. E por último falabas de un veciño Socasto, dixe que a DIF estaba facendo obras naquela zona. Bueno, ali xa fai tempos se derrumbara parte do taluz afectando a pista. A pista é de titularidade da DIF e nos momentos se reclamou a DIF. A DIF, bueno, sabemos cales son os tempos da DIF, van facer o proxecto, autorizacións, etc., adjudicar a obra. Bueno, por fin están ali, despois de tantos meses, despois do inverno, pois están ali reparando ese taluz que tamén teñen constancia de que máis adiante tamén quedou sin afectar a pista, pero bueno, que o día de mañá pode afectar outra parte do taluz. Nós tamén lle transmitimos que teñen que mirar esa zona dali do taluz e na medida do posible pois tendrán reparala ou asegurala. Despois, se hai que colocar algún elemento máis de seguridade, bueno, pois lle vamos a trasladar a dita solicitud a DIF e, non é que teña moita confianza que as poñan, pero bueno, sí que lle vamos a trasladar dita solicitud. E por último, o apartado de rogos e preguntas. Solamente unha pequena aclaración, que a expropiación fixose posible, obviamente, porque o colexio non tiña patio, senón non hai motivo de expropiación. E como a expropiación a fixo o Concello, é lícito e casi obrigado que teña uso veciñal. Obvio. Vale. E nada máis, xa postos, vendo o do coche ese, pois, hombre, vou a solicitar que Manolo tamén teña, que Montes teña uno e que vostede mismo teña outro. Quer dizer, cantos máis coches mellor, claro, pobre hombre. E además debe de ser, todos os concellos do mundo, probablemente o concelleiro de obras teñen un coche de uso propio, porque claro, e máis, estou pensando que voulle pedir á consellería, que teño que ir todos os días a traballar, ás veces teño que ir horas intempestivas, pero polo de pronto, cómprense outro coche vostedes tamén, xa, que tal, solicito como tal. Espera que xa vou a contestar esa un dos coches. Se sorprendería saber que probablemente seamos o concello que nese aspecto teñamos menos parque móvil. Probablemente. Ti estás ahora dicindo como un chascarrillo tal, se sorprendía saber que en moitos sitios os concelleiros e os alcaldes teñen vehículo móvil, incluso concellos pequenos, se sorprendería. No, dito eso, nós temos a nosa propia identidade. E si que creemos que era unha necesidade. En calquer caso, o que se che pido é que se en algún momento ves un uso irregular dese vehículo, non o fagas saber. Nada máis. Vale. Bueno, eu seguirei chamando patio da escola de San Xián, porque, aínda que claro está, os veciños o poden utilizar, o uso preferente, como ben dixo vostede, é ser patio da escola, porque para iso se iniciou o proceso, e creo que, ademais, se non se fixera, pois teríamos moitos problemas con esa escola. Vale, en relación a isto, pois preguntar tamén, porque, polo que me comentaron, foi un problema un pouco tamén de mala instalación. Entón, se vai reclamar algo desas modificacións á empresa concesionaria? Pregunta.
E despois, en relación co que xa preguntou Begoña, co que acaba de comentar do de Socastro, sí que é verdade que agora mesmo dá bastante medo, e digo eu que paso moitos días por aló, pasar por ali. Entón, pois sí que si se pode facer algo por humanizar esa zona e deixala un pouco, porque antes non daba o medo que dá agora. Sería pola erva, non, pola maleza que había, seguramente, pero agora que está aí tan tal, e que se ve tanto a profundidade, sobre todo para as casas que están cara atrás, dá bastante medo. Bueno, pois nada, bo mes de agosto para todos e vemos en setembro. Ou nas festas tamén.